Biacua, o coidado da auga. En Biacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Biacua innovamos cada día para darche o mellor servicio. Seguimos en tempo de tertulia, hoxe na compañía de Adriana Viz, de Diego Gago e de Pepe Arias. Temos un pouquiño máis de media hora e centrámonos xa agora sí nos resultados das eleccións europeas. Eu quería empezar falando, eh, bueno, temos que empezar falando do último, non? Os movimentos que se están a producir no Partido Socialista, o anuncio de Rubalcaba de que haberá Congreso Extraordinario en Xullo e ali se le xirá a nova dirección do partido e hoxe era Pachi López, o que tamén anunciaba Congreso Extraordinario do Partido Socialista de Euskadi eh, para o mes de setembro. Non dicía nada do que fará el, do que facer de cara ao seu futuro, se quere ser, ou se aspira a ser o próximo líder do Partido Socialista, eso xa o iremos vendo, pero se vos parece empezamos falando dunha cuestión que salientaba a Pepe tamén na primeira parte, o forte castigo o bipartidismo que se produciu nesta selección. Se eu quero aproveitar tamén a valoración que facía hoxe en Compostela o xornalista Pedro J. Ramírez, o exdirector do xornal El Mundo, viña a presentar un libro que está presentando de feito Restora e falaba precisamente dese de castigo simultáneo ás dúas grandes formacións que se producía, sinalaba el, por primeira vez en la historia de la democracia de manera simultánea. Si queremos escuchar lo que decían los jornalistas, luego comentamos. Es la primera vez que los dos grandes partidos, las dos fuerzas que han vertebrado cuatro décadas de democracia en España, sufren un castigo simultáneo que los relega. Ya se consideraba que quedar por debajo del 60%... Eso hubiera sido muy inquietante para el PP y para el PSOE, pero quedar por debajo del 50% indica que hay un repudio, una enmienda a la totalidad de la ciudadanía a ese bipartidismo. Mariano Rajoy lleva camino de ser el primer gobernante de la democracia que solo obtenga una legislatura como mandato electoral. Bueno, pues falaba efectivamente Pedro J de que non chegan PP e PSOE o 50% do, dos votos en Galicia 57%, eh, por certo, e tamén falaba de Rajoy, non sei que lle parece a Diego iso que di de que leva camiño de non repetir nas próximas eleccións como presidente. Eu creo que, bueno, hai que dicir que, que Pedro J puso publicamente que votou e PD, ¿no? Por lo tanto, el é un dos votantes que, que anunciaron que que, bueno, pues que, no, que non votaban a, ningun dos, gran, dos grandes partidos se si o extrapolamos a Galicia, pois é o fin do tripartidismo. Non? Os tres partidos, a verdade é que, que foi un, un, duro castigo para os tres principais partidos no caso de Galicia. E, eh, o Partido Popular de Galicia levou un aviso moi importante e así foi entendido tamén polo, polo presidente Núñez Feijó, porque onde tivemos un comité de dirección, e inda que o que fala eh, pois, é segredo, pero podo confirmar que, que os líderes, tanto a nivel nacional como a nivel nacional, eh, do PP de Galicia aquí en Galicia eh, tomaron boa nota e eh, son moi conscientes e fixeron un análisis, na miña opinión, correcta de que é o que demanda a ciudadanía. No? Por outra parte, o Partido Socialista levou un revés eh, brutal. Eu sigo pensando que, que é unha cuestión de caras, aparte, de, a mellor tamén de contidos e eh, de programa, sobre todo, unha cuestión de caras. Ainda están pagando, na miña opinión, a malísima xestión que se fixo na época de Zapatero, tendo sobre todo a Rubal Cabai, por iso creo que, que a decisión que tomou o Partido Socialista é acertada. E despois temos o bloque nacionalista galego pois que pasou a ser a quinta forza, non? que entrou eh, Podemos pois, eh, un, partido, un partido con 100 días de historia e que foi quen de, de, de sobrepasar os anos de historia que ten o, o, o bloque nacionalista galego e, e con, traspasalo a quinta forza, a creo que en Galicia, podemos a cuarta forza, ¿no? Por lo tanto, sí que é certo que foi un, un bueno, pois un voto de rechazo e de atención máis que importante ao bipartidismo e do que hai que tomar nota, ¿no? Pepe A ver, eu penso que na campaña electoral o, o, gran problema que houve que non se trataron de fondos temas que afectan a Europa, non? Eh, o debate entre as grandes forzas foi centrado moito, bueno, pois nas actuacións, nas declaracións de Cañete, na, bueno, nas respostas de Elena Valenciano, e eu penso que iso rebaixou bastante o nivel. Aí a ella sorpresa foi precisamente Podemos que soubo conectar eh, moi ben, non, co, co descontento e soubo, bueno, pois situarse nunha posición eh, moi, moi potente. Non? Penso que o PP perdeu oito eurodiputados a nivel, a nivel de Estado, o PSOE perdeu, perdeu nove, na Galiza o PP perdeu 220.000 votos e o PSOE 180.000, o BNG perdeu 30.000, entón eu non o poñería claro, pero 30.000 de un solo tan, tan pequeno, tan, un... tan baixo, evidentemente. Sí, bueno, pero hai unha extisión. Lo, no, non podes existe, perder 200.000 votos porque nin Existe a alternativa galega de Esquerda que, aínda sí, eh, bueno. ainda que non, evidentemente, non son os resultados que esperábamos, sí que mantemos unha fidelidade bastante importante, Igual, e, eh, de alguna maneira, eh, poñemos, bueno, pois pues, a Lidia Senra no Parlamento Europeo que era o non, das, das, das eleccións europeas. Eu penso que a nivel Estado deses 42 votos que vai a ter Alexis Chipras para ser eh, presidente da, da Comisión Europea vai haber eh, desde o Estado, non, dedo Estado Español, a Podemos anunciou que iba a votar eh por él, e un vai a ser, bueno, pois dunha labrega que vai a defender os intereses os intereses das clases populares deste país que é Lidia Senra, non? Então que penso que o que pon eh dalguna maneira en riba da mesa Podemos é algo que temos que escoitar moito dende dende as forzas do nacionalismo e da esquerda neste país que novas formas de politización e de organización, unha crise dos medios de comunicación brutal, non? Porque sería fai eh, un sano imposible que un unha forza política sen implantación na prensa escrita conseguir os resultados que conseguiu. É certo que Pablo é tertuliano de, Exacto. de tal e bueno, eu penso que eh, tamén dicir, eh, de, de tertuliano onde, de no? que non pasa, no, digo que tertuliano no? sí, Creo no, para que, que eso, time, do sí, noite. de alguna maneira iso é eh, un elemento que tamén está en riba da mesa, pero tamén está a utilización das redes sociais que tamén foron parte do resultado que é agetivo nas, no proceso das eleccións nacionais non? de y feito mí, foi asesor de... si, sí, foi asesor noso e de feito a min encantame non? que unha persoa como el que di que se fora galego sería independentista e militaría en Anova este no Europarlamento con Lidia Senra <laughs> votando a favor de Alexis Chipras. Non? Eu penso que é unha boa noticia e penso que temos que lelo con intelixencia, porque o que comentaba Pedro J antes nas, nas imaxes que víamos, non? Eh, tamén nos mostra que existen escenarios menos cálidos. Non? A crise do bipartidismo pode abrir a porta a forzas como o Fronte Nacional de, telePEN Le Pen, non? que eu penso que iso sería nefasto eh, para, para nós, E eu penso que o PID e Ciudadanos sí que é certo que non teñen esa lógica e esa confrontación cos inmigrantes, pero a teñen precisamente bueno, pois, cos nacionalismos e de alguna maneira establecen aí liñas que eu penso que son moi preocupantes. Non? O resultado en, en Cataluña, eh, onde a Esquerra Republicana xa se consolida como primeira forza, e o resultado en Euskadi eu penso que son bastante sintomáticos, sobre todo se as alternativas que se ponen en riba da mesa son Carme Chacón, en las primarias dos horas son Carma Chacón y Pachi López, ¿no? un señor que gobernó con PP con la ley de partidos hace allí. Entonces, yo pienso que en ese sentido estamos ante un nuevo escenario donde podemos apostar por escenarios más cálidos, que son Hague, son Podemos, o podemos irnos, bueno, pues cara a un... <laughs> unas nuevas maneras. eh, de, de, entender, de entender isto que nos levarían a posición, bueno, pois pues, nin de esquerdas nin de dereitas, como mesmo que decía José Antonio Primo de Rivera, fai 70 anos, non? Eu ese sentido penso que eh, eh, nos temos unha grande responsabilidade a hora de, de poder cimentar a que, e de poder ampliála a novos sectores da, da esquerda e do nacionalismo, bueno, pois pues, para poder rematar ca maioría conservadora que neste país ten o, o Partido Popular, non? Visión optimista de PPM, aliado que, como, como dicía ele, non foron os resultados esperados, non? Porque se si houbo efectivamente unha perda de votos é importante, non? Wow. Pero bueno, en todo caso, alegrase yeah. Pepe da erupción de Podemos con esa, con esa forza, non? Que tivo tan sorprendente. A ver, Adriana, que ría antes eh, con esos dos <laughs> escenarios cálidos e <en> menos cálidos. Claro, que como tiraba para a súa casa. É moi hábil niso, é Pepe, é moito. A ver, Adriana. para casa de ninguna, é evidente. Non, eu... Si, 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 que tirabas para... A ver. É evidente que o, o, o Soe xa remato non é capaz de politizar ese descontento, non? No momento no cual Felipe González... Bueno, a ver, A ver, haya, sí, a ver, estábamos eh, no, A posibilidad es europeas, de consulta, agora a ver sí, que sí, pasa. Pero, o, o Partido Popular e o Partido Socialista votaron o 70% das medidas xuntos na no, no, no Eurocámara. O 70% de temas que teñan que ver precisamente con bueno, pero política os macroeconómica. O vaia, o vaia, de supermercado. Eso, pero aí tamén ti estás bueno. sendo optimista. A ver, a ver, claro, Adriana. Na. Bueno, También. eu o que interpreto do castigo e partidismo, eu creo que a xente eh demanda, o sea, brutalmente unha, o sea, unha nova forma de facer política. O sea, xa se, se non queren os os partidos tradicionais ou as formas que usaban os os partidos tradicionais. A xente está farta dos casos de corrupción, de que os políticos se preocupen dos, seus, o sea, dos problemas dos propios políticos e non dos da xente, o problema do paro, o problema da sanidade... Entón, eu penso que, que o, o que haxa eh, tantos votos a Podemos ou outras forzas que, que antes pues, tiñan menos representación, eu penso que vai porque a xente demanda unha nova forma de facer política. Entón, esos partidos están limpios, o sea, non teñen nada detrás, non teñen malas formas de, de gobernar, Por eso penso, o sea, a miña a miña percepción, de porque entrando xa de unha na crise do Partido Socialista, bueno, un, unha vez anunciades a decisión de, de de buscar novo líder de, de celebrar ese congreso extraordinario, como como vedes a ver Diego Bueno, eu, eu creo que que era unha decisión que se teña que tomar xa fai tempo, ¿no? foi Rubalcaba, pois, pues, tomou unha decisión no seu comité executivo nacional, pois de continuar eh ata polo menos hasta ata as eleccións europeas, está claro que o resultado foi o que foi, eu creo personalmente que agora pode ser que o comezo de digamos do da subida outra vez do PSOE, ou eso espero, porque creo que en España foi falta tamén Eh, dous partidos, ou outro partido, a parte do Partido Popular, que teña sentido de Estado e que se un partido maioritario e moderado. Non? Mm -hmm. Por lo tanto, espero, eh, creo que tamén, de que, que ensaia dai deci, eh, dependerá moito de se si efectivamente o Partido Socialista pois volva a conectar ou non coa xente. A mí, personalmente, ainda que non son eu que teño que decidir, ni moito menos, eh, Pachi López é unha, un político que personalmente entro o de PSOE gustan. Hai outros que non me gustan tanto, como Madina, porque un, ten unha visión, eh, pois, eh, digamos que máis... Eh, radical, na miña opinión, de menos, de menos de sentido de Estado que, por exemplo, Pachi López. E despois quero desiantar dúas cousas. Eh, primeiro, Pepe, que Hague tampouco foi quen de, digamos, de absorber ese voto de, de desencanto da ciudadanía. Tío, sabes ben porque, porque se coñece os resultados electorais. Eh, e por outra parte tamén hai que reconhecer que o Partido Popular eh, gañou as eleccións, non? E, a pesar de ser o Partido Goberno, que é o único partido de goberno nestos momentos, junto con Alemania, como sabemos, e con Italia, que foi quen de, de manter, estando no goberno, pois, de ser o primeiro partido máis votado, con unha diferencia salientable co Partido, co partido Socialista, especialmente en Galicia, onde temos un 35% dos votos frente ao 18 que ten o, o 23, perdón, que ten o, o Partido Socialista, eh, efectivamente, hai que tener iso en conta que o Partido Popular, pois, a pesar das durísimas eh, reformas que tivo que levar a cabo de durísimos recortes, como lle gusta decir algúns porque alguns si sí que foron, pois eh, a ciudadanía tampouco que, que, digamos, que votase outro partido por enriba do Partido Popular e iso é importante. Para min, aparte do Partido Popular, hai outros tres eh, vencedores fundamentais que son preocupantes o primeiro, Podemos. Podemos é un totum revolutum de xente que se xuntou fai tres meses, que non se coñecen entre sí, que, que sí que teñan claro que querían darlle un castigo ao bipartidismo, eso está clarísimo. Incluso penso, ademais, que hai votos que poderían ser algúns do Partido Popular que estén dentro de Santa Nova Formación, pero si sí é certo que eu nestes días que vas coñecendo a diferentes integrantes ou persoas que votaron a este partido, pois ves as a, a distintas opinións, uns son independentistas, outros son pois máis socialistas, outros pois simplemente era un voto de castigo, e a verdade é que que eu creo que esa esa partido despois eh, de cara ás eleccións municipais, que son as seguintes que temos, pois vai ser moi, moito máis complicado que, que se consagre. Xa empezando porque as, as a propias siglas do, de Podemos pois levaba a cara de Pablo Iglesias que xa marcha a Europa e, e deixo o partido aquí, en, digamos, de unha forma efectiva aquí en España. Non? Flor de un día, logo. Exactamente. E despois, para rematar, eh, hai que destacar que, que a parte de Podemos pola parte máis da esquerda, ainda que penso que levo algún voto de, de, de partido, do Partido Popular, pois está tamén a o crecemento de UPyD en menor medida de Vox uh -huh. e, sobre todo, tamén eh, dos nulos e dos blancos. ¿no? Porque aquí en Galicia houbo 30.000 votos entre blancos e nulos máis que, que, fai, que foi cinco anos. ¿no? Por lo tanto, é certo que, que, bueno, pues, que houbo moita xente que nin siquiera no elenco de 30 partidos que se presentaron encontraron a súa, digamos, desazón para, para, bueno, pues, para dar ese voto de castigo. ¿no? Eh, para mí eso son un pouco análise que creo que, que, vamos, que en base aos resultados é o que hai que dar. ¿no? A ver, por aquí, o que queira. Eh, a ver, Adriana. Eh, bueno, sobre o PSOE, ¿no? A ver, pues... Ainda que tenía una pregunta para ti. Sí, de, de por que a dereita le de molesta tanto que podemos sacar a un millón de doscientos mil votos. A mí non me molesta, non me escuchaste bueno, si decir que sí, me molestas. Bueno, non molesta, pero... A ver, a mí, no mira, te, se, se escuite, a bueno, logo luego lo, respondo, lo porque si no, un corto De vale. tu vale. partido. Vale, vale. Bueno, con respecto al eh, o PSOE, pues a ver, está nunha situación mala, como eles mesmos admitiron. Eh, o que eu, eu penso que o sea, eu máis polas primarias antes que o Congreso, e congreso Extraordinario. E, e non eres porque, a única, non? porque, no, porque non, soy, tamén hai xente que sí, o está dicindo. está pedindo. Eh, pero bueno, a ver, a ver que sucede, a ver se si logo se convocan as primarias para a elección do candidato, eso non sei, bueno, non sei como, como van a facelo. Eh, a cuestión é que, a ver, eu penso que ten que reflexionar Porque, a ver, está claro que, que moitos dos seus votantes O sea, piden un xida a esquerda Que por eso votaron a outros partidos máis de esquerdas Entón eu penso que ten que acercarse máis á ciudadanía e eh, abogar por unhas formas de facer política igual máis democráticas, máis participativas, pois como, pois empezando polas primarias. Uh -huh. Bueno, non, non estás entonces na onda no, no de Diego, no, para non? Para nada, máis Pachi López, a ti máis Madina ou no, o... no o... o... no, sei, outro non? teño estou esperando a ver os, y os y programas. E despois existe outro, outro elemento, non? O PSOE en Andalucía, onde goberna con Izquierda Unida, mantense, a caída non é equiparable, e en Cataluña, como... en Cataluña, tal como xestionaron o, o problema catalán, que podría ter feito como iniciativa per Cataluña. Iniciativa sí. per Cataluña non é independentista, hai independentistas e hai federalistas. Non? Uh -huh. En vez de manter o Partido Nacional, e ser, ademais, a última, a derradeira ponte de unión entre España e Cataluña, porque cada vez se rompen máis as, as pontes, eu penso que dende Madrid apostaron por unha estrategia que é dinamitar as pontes e entregar todo iso ao independentismo. Entón, eu penso pero son, que... dous son dos comunidades distintas e dous tipos no, tan distintas. Pero, pero decir, eh, no caso de Andalucía, a figura o de, o de Susana de, Díaz... O de, o de, Susana o de Díaz, o PSOE, moito. O PSOE sí. para gobernar a nivel de Estado precisa dos votos de Andalucía e dos votos de Cataluña sempre. Foi sempre así, tanto con Felipe González como con, con Zapatero. Dende de, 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 de logo, Andalucía, seguro. Perde, de perde, Cataluña, se perde Cataluña, a, mudanza, a mudanza a nivel de Estado eh, no. dependerá de outras formas. Que, que, que subir, Tengo asumir, que unha gran que subir en outras comunidades. Sobre, pues, sobre as... a, a liña que, que estaba seguindo nos últimos anos, porque, a ver, van derrota tras derrota entonces hai que vale, pararse a reflexionar y, y e yo ver penso, que, que pides yo penso que una os teus votantes. Eu penso que é unha reflexión que tamén nos atravesa no, no, a nos, a Nova, a AGUE, que é eh, o, os mecanismos de participación directa. Eu penso que o xeo, o, o escoitaba nun bar, non? Que falaban de Pablo Iglesias como un señor que vai a cobrar 1.800 euros o mes e que organiza primarias, non? Que algo, C evidentemente, C son, son eso? elementos que... Bueno, pois pues, te, eso tamén o, facemos, o fan os nosos deputados, dan unha parte a, a colectivos sociais e a propia organización política vai. e publican eh, o, o seu soldo. Ese tipo de cousas a xente o entende, porque evidentemente a calquera persoa lle parece unha barbaridade que unha eurodiputada vai a cobrar 8.000 euros. Xa o sea, vos digo que Lidia Sanra non vai a cobrar iso, nin de sí, longe. Sí, o que pasa é que eu non enton, creo que o problema este nos soldos, se si os soldos son claros, sí, eso lo ganas esto, porque... Sí, tens que vivir como porque... a que representa, se vives de outra maneira, rompes eh... os, os lazos entre a política, outra cousa que tens que sí. vivir mal, tens que aspirar sí, a que o, so, o, que, que o salario so medio tampoco... suba... Eh, esa sí, debe ser a Si, pero eu tampouco son das que digo, non, que os políticos teñen que cobrar pouco, non, creo que teñen que ser que ter un soldo decente. O que pasa é que logo o que deberían, o sea, que as prohibicións se sexan moito máis taxantes, que logo non haxa pois pues, eh cuestións de, bueno, pois pues agora traballo para cando despois de cada o sea, política, o sea, no, no política pode logo a política, non pode ser, ser un negocio e achi... eu penso que iso entende todo o mundo. O bueno, problema entende, que temos en Compostela, si, enténdelo, si, sí, ¿no? pero despois se va a la práctica. Mm. Bueno, e le... Diego Diego pensa que podemos eh, flor dun día que que utilizaba eu, non sei se vos, eh, Adriana e Pepe, tamén o pensades, ou, ou vedes futuro? A ver, eu penso que, que realmente eh, abre, abre un espazo de ruptura e abre careses escenarios máis cálidos dos que, dos que falaba antes, non? Eu, evidentemente, non sei o que vai acontecer, unhas eleccións municipais para unha forza que nace desa maneira, non? Realmente, pois pues, nunha universidade de Madrid, con xente que controla moito de mercado técnica, que foi asesor, de, bueno, moitos deles foron asesores dos gobernos de esquerda de América Latina. Tra traballou con AGE. Eh, con Beira, eh. foi asesor de Yolanda Díaz e eh, tamén traballou, bueno, sobre todo Juan Carlos Menistre, Monedero foi asesor de, manía. de Hugo Chávez en, en Venezuela, non? E de alguna maneira dan... dan Tiego da cabeza, eh, esa referencia non lle... O sea, non, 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 esa, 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 <laughs> non, non, me me non, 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 lle nada. última non é unha boa referencia. que De todas formas, de de daquela forma, non? Porque é outro debate, pero se ponemos a falar de Venezuela mellor... se queres falamos de Galiza. Ben, claro, de iso estamos, non? O que quero decir é que a primeira medida que aprobou o que adoptou eh, Podemos, a verdade é que a mí sorprendeu-me, non? Porque eh, Podemos, basicamente, o que si sí anuncie, digamos, no seu programa, o que anunciou por activa e por pasiva, é que todas as decisións a tomarían de forma unánime todos os eh, simpatizantes, afiliados, votantes de Podemos. Sin embargo, xa a primeira decisión nada máis eh eh que se rematan as eleccións esa el anunciar de forma unánime, supoño que falaría polo menos cos outros 4, eh dicindo que vai apoiar ao grupo de Siriza, non? Por lo tanto, sabes que aí é unha contradición de isto e todas as decisións partirán da do, das bases e da, milita, da militancia e a primeira decisión pois xa non foi así, non? Despois hai outras cousas que evidentemente tamén hai hai cuestións no programa de Podemos que me preocupan, evidentemente, como pode ser, por exemplo, pois eh, a idea que ten el de, de portas abertas en canto ás eh, fronteiras, non? unha cuestión que eu nunca os coitei Eh, digamos que a un político nativo con tanta representación eh, da cidadanía é algo que preocupa, porque todos supoño que os que estamos aquí somos conscientes de que no momento non que se quiten as vallas ou se abran as portas, pois eh, podemos imaginarnos en cuestión de 48, 48, horas, 48 horas o que vai pasar. Non? Como iso, pois, podemos falar de sair da OTAN ou de, bueno, pois, de fixar un, un teito nos soldos, etc. etc non? Eh, aí creo que, que hai cuestións que, que, hai que, que hai que ver. Cando falo do teito dos soldos, me gustan explicarme, porque quero, quero tamén entender que, que, bueno, que, que si é certo que, que hai que, digamos, que facer que os que máis teñen máis paguen, que creo que uh, actualmente o IRPF, tal e como está, estructurado, pois é progresivo de forma que o que teñen os que máis gañan pan ata un 52% si en Cataluña, un 56, un 56, un 56%, un 56 que é un 56%, pero se si xa chega un momento en que a un empresario, por exemplo, que son os que tamén dan traballo, creo que todos os entendemos, e fixamos un teito de de salario, pois pues chega un momento en que, digamos, eu pois xa non pode ter máis ambición, o mellor, non? Por lo tanto, creo que hai cuestións que hai que analizar con calma, non ser froito da da, vamos, da do rechazo da, da desavenencia do momento que ten a ciudadanía, que foi o que lle pasou a Podemos e despois o que falábamos antes, as próximas eleccións son eleccións municipais, veremos a ver quen se presenta por cada vila, por cada, por cada cidade, porque evidentemente, como ben sabemos, pois moito ten que ver a persoa e o cabeza de lista nas eleccións municipais. Uh -huh. Por aquí, Adriana eh, Eh, podemos, non? Que si... Porque xa me perdí un pouco, como <laughs> <bueno>, non <laughs> <voy posa> outras <laughs> cousas. Eh, a, ver, a que non sei se si será algo circunstancial, si se se quedará no tempo, o, o que sí é que, a ver, efectivamente, Eh, a xente quere o sea, un millón de votantes en 4 meses desde xaneiro, O sea, eso é algo moi importante. Mm. Entón, penso que agora é cando, o sea, que van a ter a oportunidade de traballar e ver se si poden poñer en marcha as súas, as súas medidas que iban no seu programa, na no súa declaración de intencións. Eh, unha vez pois pues, empecen a traballar, verás eh máxime que de cara a selección xerais, pois pues, a ver como se si hai algo pasaxeiro, se si sigue subindo. E este e este o... castigo ou bipartidismo tamén pode ser algo conxuntural ou Eu creo que algo está máis. Eu penso creo... que o problema tamén está eh, En perfilada alternativa, ¿no? Nos, para estas elecciones europeas, como ANOVA, sacamos una propuesta de fronte ampla, que precisamente buscaba, non, e de feito un dos colectivos interpelados cos que se falou foi precisamente Podemos, non? Se ti sumas o espazo da esquerda plural, se sumas o espazo de Podemos, se sumas o espazo de Ecu, se sumas incluso o espazo de H. Bildu e do, e do BNG, estaríamos, bueno, pues, diante seguramente da segunda forza, non? Pregúntame se si tanta eh, diferencia entre tanto partido da esquerda. No, a ver, eu penso que eh, entre existe Ecu un programa... E, Izquierda Unida, por exemplo. eu penso que existe un programa, bueno, eso que preguntar a Ecu e a Esquerda no, Unida, eu penso pero, bueno, que si existen sabes ben, porque... unhas liñas cardinais eh, en defensa dos servicios públicos, en contra das privadas privatizacións eh, tendo unha fiscalidade progresiva tamén para as empresas, que iso podedes facer vos. Eso que non propón. Eso proponémolo, non, no. non pagar a débeda. Eh, mm non pagar a débeda, eh, o sea, endevedamos, pero non a pagamos. ¿no? Bueno, non se endevedou a cidadanía, non, ¿no? endevedaron sea, as organizacións políticas claro. que estiver che claro, gobernando claro, claro. durante todos estes anos Entonces, no no e tomar che des decisións non a máis da cidadanía. Formamos parte da Unión non a pagamos. Que tanto sí. respeta a Constitución, que a reforma desnun chiringuito de praia, e mudades o artigo 135. Pero, no? ti que entender que a débeda habrá que pagala, ou non a pagamos. Estamos seiáis e o que hai que priorizar en primeiro termo é o benestar da xente. Non rescatar totalmente de acordo, non rescatar os pero, bancos, sabes, pero pero, pero non, no, sé, entón estás, estás contradiciendo a ver, Mariano, a ver, Mariano, Mariano que Rajoy bancos, Decir que se rescataron os bancos é como falar así moi vulgar. No, sabes no, perfectamente no vulgar, que, que non se rescatou os bancos, o que se re, re, rescatou foi os cartos e o diñeiro que tiña xente nos bancos. Bueno, sí, vale, sabes pero os preferentistas. A ver, claro, pero por paso, porque se me todos, non responder Os bancos rescatouse os bancos, un en un. Sí, digo mm, que, a ver, Diego, logo Pepe, logo Digo que o okay, que non foi o rescate a banca, Efecti foi un rescate a banca, pero foi un rescate aos cartos que tiñamos todos nosos que estamos aquí no banco. Supoñamos por un momento, no no, supoñamos por un momento que o banco que o banco quebra, como pasou en Argentina, e que ti vas a coca a túa tarxeta de crédito ou de débeda, a, Ou a caseiro, de repente quere sacar dinero, non te sabe por que, porque vai coquer bro e os teus cartos, por tanto, tamén. Non? Por lo tanto, para sair dunha recesión como a que tiña España, era fundamental salvar o diñeiro e os cartos que tiña a xente, os aforros da xente. Fundamental. Podese decir que se xa un rescate a banca, ou podese decir que foi un rescate dos cartos dos, dos aforros da xente, pero eso era fundamental. Eso é o principio, o primeiro paso para que os bancos se sanen e a partir de aí Vale. Eh, e a partir de aí poidan empezar a, a mover o so crédito, a conceder diñeiro, etc. etc. Que, que a xestión de dos banqueiros dos directeros da banca, dos executivos, etc., foi mala, foi mala, que foi mala completamente. Que, o, que a xestión do, do director do Banco de España foi mala, seguramente, non, non o poñen en dúbida quero decir tamén que nese momento non estaba o Partido Popular ni no Banco de España ni no Goberno. ¿no? O sea, hasta aí estamos de acordo. Por lo tanto, eu creo que, que hai que falar, e xa que estamos aquí, con propiedade. Non decir unha escata banca... Banca, tal, se ¿no? falamos eh, e logo, a débeda era que pagala, non digo eu. Se falamos, sea, se falamos precisamente do que aconteceu na Galiza foi que os aforros dos galegos e das galegas se privatizaron e pasaron a estar Pero menos, eso non foi por culpa de parte Popular eso foi porque se tomou no. unha decisión, eh, no, tomouse de nada. Non, pero estivo no, es no, así, tomouse. Es tomou herencia de Zapatero de Felipe. Tomou, <laughs> non, non, no, vamos a ver, estomouse unha decisión a nivel nacional, através do Banco de España, no que se dicía que non podía haber 30 tantas caixas como había antes, senón que teña que haber 6 bancos. Ben, entón non lle queda outra non lle queda outra, primeiro eran caixas, logo bancos, non lle quedaba outra en Galicia, a Caixa Nova e a Nova Caixa Galicia, que reinvertarse, reinventarse. Eu, personalmente, prefiro, prefiro que as decisións, que as que as decisións, que as decisións, Son que as que as que as decisións de Caixa Nova e as decisións que se tomen en Caixa Galicia, se tomen en Galicia. Pero Eu problema... creo, personalmente, que foi a decisión que, en principio, todos os, cidadáns ou todos os galegos adoptarían, que que asa unha caixa e logo, posteriormente, un banco galego. A partir de aí, podemos facer análise que queiras, pero evidentemente non foi o Partido Popular quen decidiu que eh, se reducísen de 30 tantas caixas a, de, a 6 seis caixas que oito caixas que o problema é que se estamos no debate no debate europeo e na nesa Europa de dúas velocidades moitas veces olvidamos que en Alemania os landers teñen banca pública, non? O que se está a facer é evidentemente, eh, liquidar a economía productiva deste país ou non existir eh, caixas de aforro públicas, que, que son precisamente as que eh, sí si que poden salvar as familias e sí si que poden inxectar cartos para que a economía productiva funcione, que son medidas que non teñen nada que ver con marxismo e leninismo, son medidas neo-keynesianas. E iso é o que se está impedindo neste momento. Non? Entón, estamos eh, diante da privatización dos aforros públicos, que foi un golpe de Estado a convivencia, e estamos diante dunhas políticas austericidas por parte do goberno de, de Núñez Feijó, que pasan bueno, pois polo, polo céntimo sanitario, que pasan eh, precisamente por eh, liquidar un estado do benestar que Pepe, no sur, pero, pero, tí, que no sur de Europa, deixando sí. de rematar, xa sempre foi moi débil. Entón, eh, diante diso, o que nos estamos eh, dicindo é que é necesario unha alianza ampla da esquerda para parar os pés. E existen países no mundo en América Latina que non pagaron a débeda que priorizaron o benestar das familias e non aconteceu absolutamente nada. Mira, o crecemento da débeda está na ONU, unha débeda non ten por que a, ser o pagada. O crecemento da débeda foi Non é non pagada. 40 de anos, exponencial. facer unha e, e, debeda, e ver, e ver, cando ti, se pode pagar e o que non? Cando ti países como Alemanha, como Inglaterra, como Estados Unidos, como China, compra tú a túa débeda, despois lóxicamente, ti o que quere que te devolvas os cartos o que non pode ser é que a ti te deixen dinero, como che pasaría a ti na vida privada e despois ti no, non o devolvas non, digo que se a ti te deixan cartos no, evidentemente, ou se ti deixas cartos a alguén, querreras que a esa persoa devolva esos cartos, isto é exactamente igual estamos falando de Alemania, estamos falando de Estados Unidos estamos falando de China, e grandes potencias que foron principalmente os que mercaron a deuda española por lo tanto, eso non paga a deuda, evidentemente claro que falamos de, de política hostilidade claro que falamos de reducción de deputados en Galicia claro que falamos de, de reducción, non, non, é así no, Estamos hablando, de... De mira, Falam... pero, pero falamos, falamos, mira, deixche falar e logo logo, e logo Adriana que quero antes si de que lle retruques Pepe, antes de que el el poderíase, retruques. Poderíase, retruques. aforrar. Sí, sí, poderíase aforrar gasto do Parlamento Galego sin sin a necesidade de recortar. Claro, vos, vos non estáis de acordo. Sí me falas. Pepe, pero podo a asegurar que non hai ningún cidadán que coincida contigo en que a reducción de diputados non está Ningún, ningún, ningún. A ver, Adriana, e no no no, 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 desse tema non quero, o sea, non quero non quero entrar na discusión, logo seguimos na na obradores cindas europeas. Mm -hmm. Non. a ver, eh, o que estamos o, existen eh formas de recortar e de e de de, bueno, de recortar non de reducir o gasto ao Parlamento Galego sen a necesidade de, de, de reducir ejemplo? o número de representantes. Por exemplo, non bueno, buscos pues deputados gañan menos, que xa menos cartos para asesores, eso evidentemente son cousas. Que crees que van fallar 25 deputados en Galicia? Eu penso, eu penso que se si queremos ter un Parlamento que que sexa digno de tal nome, non pode pues ser un Parlamento. Non creo, eu creo que con os 60 deputados ter... podemos ser podemos ser perfectamente actividade parlamentar en Galicia. Ver, eu penso que unha medida eh, que se saca no feijoa da manga para reeditar a maioría absoluta que ah, se estrapolamos sobre os deputados será porque a cidadanía o está de acordo con esa gran mayoría de la ciudadanía está de acuerdo con esa medida digo ah, eso eu eso tamén se votaba nos europeos digo eu, ¿no? digo eu non non ti non crees que a si efectivamente Feijóo dis que o fai para reeditar a maioria absoluta penso que será porque non Feijóo pensa que a maioría de la ciudadanía cree que esa medida é acertada estaremos de acordo, non? No, eu creo no, que mira, sino. eu personalmente quando falamos estaba de estaba no programa e quando eh, falamos de, bueno, estaba no programa, si, sí, estaba no no, no de raio o programa, si sí que estaba. Cando falamos de de, de política, sino de radio polo programa particular estaba. Se si non, terei que corregirme polo Twitter ou un outro, sí, eh, un no outro sí. Pero, estou casi sí. completamente seguro, xa o sea, fai uns anos que pasou, pero estou casi, casi sí, completamente que seguro que sí. De todas formas, cando falamos de política de, de austeridade, etc., evidentemente, se si non pagamos a débeda, podes asegurar que a meirán de parte das de decisións tan complicadas e tan duras para a filanía que se adoptaron dende de, de distintos gobernos, ou polo menos onde está o Partido Popular, seguramente non se terían, non se terían feito. Non? Pero hai que ter en conta que a situación eh do país era moi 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 complicada. Que os cidadáns foron quen eh sacaron realmente a, a situación ou están sacando pouco a pouco a situación do país. Que estamos avanzando é certo, que se fixo en dous anos e medio, é certo tamén, que queda moito por facer tamén é certo. Agora houbo un avance e un un claro unha clara melloría do, do país, né? Estamos rematando, no, estamos a rematando. A estamos a rematando. A a ver, Adriana a que deixaxe de es estupefacta. Hacia unha unha melloría do país hacia onde? Pois pues mira, por exemplo... Melloras en educación, en sanidade... Mira, no, neste ano crearonse 300.000 postos de traballo. Si, sí, entonces bueno. eu, eu teño que me ir de Galicia a buscar empleo, pero, igual que pero, a, a mellor parte dos meus amigos... Non a maioría melloría crear 300.000 postos de traballo. Adriana, sí, non é eh, unha melloría. Vale, antes, a Adriana, que estamos pechando. Sí, sí, a ver, Adriana. Razón, estou a ver. No, no, pero, o sea, donde están esos... Vale, decir, son pues no sé 300.000... Non, eso son estadísticas. Eh, ti colles a, vale, os datos eh, do paro... vale, eh. de calidade, non serán precarios. Bueno, eu digo que hai 300.000 postos de traballo de persoas traballando máis neste ano que... A mí dos números números así de 300.000 bueno, no a, realidad eh. de decir, a realidad de que tivese outra decir, a realidad que, que se ve A ver, ve, vale, Adrián, educación queda moitísimo por facer eu digo que estamos mellorando recortase o sea, Pero as axudas aos libros de texto recórtanse. as becas recórtanse. eh, becas para estudiar idioma recórtanse. o becas, sea, eu no, non no, beso... as becas non se recortaron que se fixeron bueno, foi mellorar a partida para becas claro é dicir que en, vez de, en vez de que eh, pues o número de becas vai vale non é dicir que en vez de que todo o mundo o que, o que pensaba a ver que todo o mundo teña acceso con, con unha media de 5 que acedan... non efectivamente que, que o esforzo do alumno chesa eh, premie para poder ter eh, o sea, poder por exemplo hacer un Erasmus, o sea, por exemplo, esas cousas interesantes. O que pasa é que eu teño que pechar, o sea, sí, estamos sí, sí. analizando os resultados de eleccións, non falamos nada do BNG, ninguén dixo nada. Eu quero pedirvos Quedo valoración ahí. breve brevísima, ver, sobre yo tamén yo a, so, so, a situación do do Bloque Nacionalista Galego, no, moi breve. Que, que que, o sea, non non comparto que que se un desplome tan tan elevado como as outras dúas forzas. Non lle foi tan mal entón. Non penso que non a nivel a nivel de <laughs> tal eu penso que eh, o que o que evidentemente ten que facer o nacionalismo e a esquerda deste país é eh, buscar alianzas de cara a rematar con esa maioría conservadora eh, do Partido Popular, porque sí que é certo que avanzamos, avanzamos en número de parados, avanzamos en xente moza que ten que deixar este país para poder traballar, avanzamos nunha, nunha serie de cousas que, claro, que Galiza vai de, dunha maneira estupenda, non? Entón, para Niña que deixe de, de, ir, de ir desa maneira tamén para os de sempre, non? Para, para os banqueiros e eh, para o Partido Popular eh, é necesario, bueno, pois, pois iso, eu penso que o, o erro de cálculo de, do BNG foi precisamente non ouvir esa chamada unidade de acción que fixemos denda Nova, pero penso que nos tamén temos que ser xenerosos e estar abertos bueno, pois a, a ampliar e de alguna maneira crear esa nova fronte popular de cara a, a rematar con estas políticas que son as que están facendo que a mocidade teña que deixar este país e son as que están destruindo o mar, o agro e, e todos os sectores productivos de, deste de país. A ver, Adriana. No, tamén, eu penso que, que sí que foi un desceso bastante considerable o, o do Venega e creo que ten que, que, tamén reflexionar un pouco hacia, hacia onde se dirixe igual pues, isar tamén un pouco de de veredas internas, buscar alianzas para que o nacionalismo, pois, un pouco reflore en Galicia uh -huh. a, ver, a ver, Diego Eu, eu coincido co Adriana, eu volvo a repetir que, que realmente os dous grandes perdedores en primeiro lugar foi o bipartidismo, claramente e en segundo lugar foi a esquerda que xa estaba no país, por exemplo, a non foi quen de, de asumir... Non eh, podes extrapolar si, os resultados... Non, non foi quen en Galicia, no menos, no, pero no es, estou dicendo que a non foi quen de asumir polo menos a Izquierda Unida, que vai con Izquierda datos, Unida en Galicia, datos, pero vai con Izquierda Unida en Galicia, buena. non vai con Izquierda Unida en Galicia? Bueno, es que, eh, izquierda sí, no, no izquierda, izquierda, un izquierda, nacional, izquierda Unida, nas pasadas europeas, tivo un con 41%. Bueno, eu digo, eu digo que eu digo que Ague, eu digo, Pepe, eu digo que Ague, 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 porque hay un partido que tiene prácticamente los mismos votos con 100 días de, de vida. Aí non foi quen, e tampouco creo que necesite alego de asorber esa ese cambio esa mudanza de xeito. Pero que non de entende dese que o voto de Podemos vende da abstención. Non vende da abstención, que non vén da abstención porque votou un 45% vende Pepe, por Dios. Votou un 45%. Vén no, no, da abstención. Pepe, votou un 45%, no, 45 vende votou un, 45 un, 45 no, un 45 porcento máis. É Podemos foi un revulsivo da abstención. Se Podemos non se chega a presentar esta selección. Non A participación teria sido moito máis baixa. Creo que votarían outros partidos ou os outros Non é así. Pepe foi un hack a todos os partidos que se asistían a todos. Simplemente Eh, foi... ou a votación foi a cara a novos partidos. Bueno, como sempre digo, sempre custa pechar, pero teño que pechar, así que temos que deixalo aquí, grazas aos tres, a Pepe, a Diego, un placer, un placer. que viñeras, e eh, agardo que volvas, nada no, de logo, quedas convidado a volver cando queiras. Pues Poñemos se que data e eh, punto. A Adriana, que lle vaya moi ben, e eh, agardo vela tamén por aquí, sí, a veré. volta de duns meses ou non, a ver sí, como sí, vai a sí. cousa, e a Pepe veremoslo seguro, seguro no faladoiro <laughs> en próximas datas. Grazas aos tres, un placer. Grazas a todos por seguirnos, mañá volvemos a hora de sempre para analizar como sempre a actualidade da xornada, a situación en Compostela, Chapela de novo un día máis tamén o panorama que deixan as eleccións grazas por estaren aí ata mañán, que descansen Viacua o cuidado da auga En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio.